un paso adiante e outro atrás da vista, e até dos teus sonos non se move. A esperanza nos teus ollos se esterguita, aran os bois e chove. Un gruar de navíos moi lonxano. Boa noite, e agora como falo eu? Despois do que todo o que se leva dito aquí, como vou ousar falar? Como ousar falar algo axeitado? En primeiro lugar, boa noite, gracias a todos por estar aquí. En segundo lugar, noraboa Guitiriz, noraboa xentes de Guitiriz, noraboa Regina, e moitas gracias. Porque en tempos coidábase que os concellos eran grandes cando facían moitos asfaltados de estradas, cando completaban as electrificacións, cando dotaban de teléfono a todas as parroquias. Pero a cultura quedaba como algo, non digo menospreciado, digamos que esquecido. A cultura non era importante, cando resulta que verdadeiramente a cultura é algo que nos salva, que nos dignifica, que nos proxecta hasta o futuro, que nos justifica, que ao mellor vale a pena haber vivido polo que percibimos de cultura. Gracias, Regina. Enhoraboa, porque o día de mañá, posiblemente, unha das cousas pola que seña recordada sexa porque creaxe o Premio Díaz Castro de Poesía. Enhoraboa e o meu aplauso. E antes de empezar tamén eu teño escrito para non decir o que non debo decir, e decir todo o que quero decir, pero como mencionaba man esas cuestións relacionadas pola profesión, e eu, pois, ramalazo de profesión periodística, lembrar que cando vou coas miñas netas mellizas de 4 anos polo centro, en cada escaparate de xoguetes que aparece, dice, eu pido eso. Pero que hai un escaparate grande dice, eu pido todo. E entón, cando as levo con man de vello, gracias por lembrarse dos avós, cando as levo con man de vello, pois son testemunha de que lles interesa todo. Eu tamén vos pido para publicar todo o que aquí se dixo que teñades escrito, para publicar en Galicia Digital, e perdón pola mención, pero unha das miñas razóns de vivir é unha das miñas mellores vivencias. Aí podemos publicar todo eso e gustaríame publicar. En fin, eu tamén son dos pilares, e teño que reivindicarlo de alguna maneira de forma moi indirecta. E eu que en principio non creo, coido, non creo na predestinación, si tiño a admitir que hai predestinación na miña relación cos Vilares de Parga e con Xosé María Díaz Castro. Eu era moi pequeno, hai alrededor de 60 anos, e miña nai en Vilalba contaba historias da súa mocedade, da súa nenez. Ela era do Freixo, nas Pontes de García Rodríguez, a beira do Monte Caxaro, que presume de ser un dos maiores montes do norte de Galicia. Entre as cousas que me contaba estaba a chegada ao lonxano Freixo todos os invernos dos trapeiros que viñan recollendo prendas en desuso, trapos, restos de teas que cambiaban por outros produtos, especialmente lonza, e contaban historias da súa terra lonxana. Viñan dun país que nin se me antoxaba de fábula, ainda que eu vivía en Vilalba, sin saber que estaba moi preto dele. Viñan dos Vilares de Parga, que quedaba a saber onde. E para mí os Vilares de Parga eran como un Shangri-La, unha chaira entre montañas que non sabía que quedaba a menos de 20 kilómetros da miña casa. Ainda ignoraba eu, ainda non lo escribira Manuel María, que esta terra non se medía en kilómetros, senón en ferrados de corazón e en fanegas de alma. Andando o tempo, resultou que os Vilares era o lugar inmediato ao Buriz dos meus sogros, da miña muller, de toda a miña familia adquirida, de Díaz Castro. Que aos Vilares eu viría a pregoar 2 veces a festa labrega, na número 1 e no 24, e que tal día como a hoxe viría a conmemorar o 4º de século
do pasamento do seu veciño máis ilustre, universalmente coñecido, Xosé María Díaz Castro. A mesma predestinación parece gobernar a miña relación co poeta, que empezou literariamente cun traballo que fixe no ano 70, hai 45 anos, sobre unha dúcia de poetas chairegos, uns mortos, outros vivos, os vivos casi todos eran xa amigos, e de Díaz Castro atopei o libro Nimbos, na Biblioteca Provincial. Eu non sabía absolutamente nada dele. O máis probable, coidei, era que xa correse pola avanzada idade, 56 anos, 12 menos dos que teño hoxe. 56 anos, eu tiña naquela 23. E sorprendeume a fondura daqueles poemas que destacaban brillantemente entre o resto da fermosa e fonda poesía chaireira. Ata que un día, falando de escritores, meu cuñado Manolo de Benedito, dos Vilares, que está aí ao fondo, dos Manchás, me fala do padriño de Marisé, a súa irmá máis nova, que residía en Madrid e que tamén escribía. E a miña sorpresa foi infinita cando me di que José do Vilariño, amigo de meus sogros, que responde ao nome de Xosé María Díaz Castro, o que pouco despois coñezo en Lugo, a través do que daquela era o cura de Pígara, Jesús Vázquez Paz, do Buriz, tamén curmán de meus sogros, que ao final todos estamos relacionados. Non sei en que grado, pero a ver, a familia, predestinación. Desde que o coñecín en Lugo fomos amigos, eu devoto, eu xeneroso, humilde, grande. E fixemos un vídeo, Xosé María Díaz Castro, Nimbos de poesía, que foi unha das homenaxes máis oportunas que puiden facer na miña vida, un dos traballos que máis satisfeito me deixou. E reafirmase a presunta predestinación da miña relación con Díaz Castro directamente a través de Xermolos, que foi, gracias a Alfonso Blanco, para o noso amigo escritor o reencontro coa terra verde, mar de orvallo. E fui coñecendo a familia de Díaz Castro, seu irmán Serafín, seu primo Man Castro, meu cuñado Manolo, primo de Man e parente tamén, pero o definitivo vencello é que me confirma a predestinación. É o que me informou Segundo Pérez, crego do Buriz, deán da Catedral de Santiago, parente de Díaz Castro, parente da miña familia, que me confirma que os meus fillos, por ser da miña muller, son tamén parentes do poeta, xa que a avoa de Díaz Castro era irmá da avoa de miña sogra Josefa Rosende, Josefa do Portelo, do Buriz, co que xa pecho o círculo invisible que acredita que eu tiña forzosamente que ter relación cos Vilares de Parga, oxe os Vilares de Guitirí, oxe os Vilares de Díaz Castro e coa magnífica persoa e xenial escritor, meu parente indirecto que me honra reivindicar e o que estamos a homenaxear. Quere a fala popular que os mortos, cando sinten que entre os vivos que quedaron aco andan malas cousas, dian volta inquedos, revólvanse nas súas tumbas. Pois, pola contra, axeitándonos esas bellas estimacións ou crenzas, eu estou seguro que hoxe Xosé María Díaz Castro, Xosé do Vilariño, está saltando de alegría no ceo dos galegos, colocándolle a Manuel María unha coroa de loureiro, celebrando con el o próximo Día das Letras Galegas, abrazándose a Trapero Pardo, que homenaxeamos e lembramos onte en Lugo, a Uxioro Moneira, a Carballo Calero, a Cunqueiro, o seu querido mestre poético e amigo Aquilino Iglesia Alvariño, toliño de contento, por ver a que se armou hoxe nos Vilares, nos seus Vilares, a chamada de Antón de Guizán, para lembrar que hai 25 anos que nos deixou para nunca máis morrer. Porque esa é a cuestión, que hoxe estamos aquí, a 2 de outubro do ano 2015, para proclamar que Díaz Castro non morreu de todo, non só porque nos queda a súa poesía, senón porque
queda a súa semente. E esta semente xermola, ves, Alfonso, xermola. E de que maneira? E de que maneira xermola? E aparecen novos poetas, e aparecen novas poetas para reivindicar que esta é a terra poética, que estamos nun paso adiante, Galicia, que persoas como Díaz Castro son as que fan que unha terra camiñe. E agora que vamos regando suco a suco o outono, non haberá, gracias a ti, amigo Xosé María, máis pasos de Penélope, máis pasos atrás no amor a unha terra, a unha cultura, a unha xente. Por ti sempre, Xosé María Díaz Castro, José do Vilariño, dos Vilares de Díaz Castro. Moito ben.